Ola, o meu nome é Sara Costa e son técnica de selección e inserción laboral da empresa Clece Filiais. Vamos participar en Talentia Summit con dúas das nosas filiais. Clece Vitan, que está orientada a centros residenciais de persoas maiores, e Samaín é a filial galega. Cada vez está máis potenciada en diferentes servizos como pode ser limpieza, axuda no fogar, centros de día. Clece Filiales estamos presentes en España, Reino Unido e Portugal. Somos a nivel nacional 80.000 traballadores e aquí en Galiza aproximadamente 2.500. Temos diferentes tipos de servizo, pero queremos destacar tanto o perfil sociosanitario como o perfil de mantemento, xa que son postos que cada vez nos costan máis cubrir. Hai para postos que necesitamos unha titulación específica, pero o que máis valoramos e destacamos é a actitude. É fundamental para nós unha boa actitude e ganas de querer mellorar e aprender. Dividímonos en 5 grandes xerencias, que son interiores, servicios sociais, residencias, loxística e mantemento. Temos perfiles desde altos directivos a postos máis elementais, pero quero destacar que traballamos todos en conxunto e en equipo. Queremos destacar a importancia que damos ás prácticas non laborais, xa que é unha forma de ver a persoa como traballa, a actitude que ten e xa despois poder contratala. O novo reto que xa estamos a facer é seguir compartindo estas ofertas e buscando persoal de colectivos, tanto diversidade funcional como exclusión social, para dar esa oportunidade a xente que o ten un pouquiño máis difícil.